A conselleira de Política Social, Fabiola García, chegouse esta mañá ata Praia da Corna en Palmeira para coñecer o traballo que viñeron desenvolvendo os participantes no campo de voluntariado ambiental que desenvolveu a Asociación Amicos dentro do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Fabiola García destacou a importancia desta iniciativa, na que os participantes, entre os que se atopaban persoas con diversidade funcional, conciencianse do valor do patrimonio natural de Galicia e contribúen ademais a protexelo, ao tempo que comparten unha experiencia coa que gañan autonomía. É moi importante participar en estes campamentos porque serven como un recurso de conciliación para os pais e as nais de Galicia, serven para que os mozos e as mozas de Galicia, pero tamén os que veñen de fora da nosa comunidade poidan divertirse, poidan coñecer a nosa terra e tamén poidan traballar e xogar e facer actividades con outros mozos e mozas, pero que ademais é unha fonte tamén moi importante de financiación para todo o sector do ocio e do tempo libre e tamén moi importante para as entidades sociais de Galicia que traballan sen descanso todos os días do ano ao carón das persoas con discapacidade, pero tamén das súas familias. Na iniciativa participaron ao redor dunha dúcia de mozos de entre 18 e 30 anos, que realizaron tarefas de conservación e limpeza en diferentes localizacións. Ademais da Praia da Corna, tamén levaron a cabo actividades destinadas á conservación do medio ambiente no Parque Natural de Corrubedo e tamén en Carril, e nas illas de Salboreóns. Encantoume este campamento. Puiden aprender cosas maravillosas do medio ambiente e espero repetir. Sobre todo estivemos facendo limpeza de praias, estivemos tamén o outro día co hotel de insectos. Me alegro mucho de haber tomado la decisión porque estoy conociendo a gente maravillosa y lugares muy bonitos aquí por las Rías Baixas y bueno, y aparte la experiencia de poder compartir el día a día de este colectivo de personas. Nunca había estado con personas con discapacidad intelectual y la verdad que me está pareciendo una experiencia muy bonita y enriquecedora. A Xunta de Galicia puxo en marcha este verán unha campaña con actividades de ocio seguro e responsable, con todas as garantías de seguridade, ofertándose máis de 7.800 prazas entre campamentos e campos de voluntariado.